A actividade turística regresou ao porto de Vilagarcía por todo o alto. En tan só unha semana, 3 cruceiros atracaron no porto vilagarcián. Son máis barcos cos que visitaron a vila nos anos anteriores á pandemia. Nesta ocasión, o cruceiro que arribou foi o Crystal Endeavour, un luxoso cruceiro procedente de Avilés. Bueno, este é un barco de 164 metros, os do outro día eran 240 metros, é distinto. É un barco moito máis, sabes, leva 200 persoas, 200 e pico persoas, mentre que os outros levan 1200, non? Nunha diferencia non tan grande. É unha diferencia mellor de 90 metros de eslora, eso quer decir que aquí teñen unha serie de comodidades que teñen os barcos de luxo que evidentemente os outros teñen menos, diríamos, non? O Crystal Endeavour é o modelo de cruceiro que gusta no porto de Vilagarcía. Buques cun tamaño medio pero cuns pasaxeiros con maior poder adquisitivo. Que é un pouco no prototipo que queremos a traballar, nun barco moi grande, non vamos a competir con Coruña, nin con Vigo, nin con outros portos que teñen barcos de 2.000, 3.000 personas, senón este tipo de barco máis de luxo, máis de xente con poder adquisitivo importante. Estos son de Estados Unidos, veñen de Avilés, agora se van ás 3 marchan para Lisboa e despois se van a Miami, quer decir que son xente con poder adquisitivo importante e que, bueno, se chegan tamén a deixar gasto no pueblo e na comarca. O porto conta coa colaboración do servizo de autobuses, de bicicletas de aluguer e do tren urbano para que os visitantes e a tripulación coñezan tanto a vila como o resto de municipios da contorna ou Santiago, o que supón unha fonte de ingresos máis para a comarca. Son moi importantes e deixan un valor económico moi potente, moi importante aquí na zona. Por eso entendemos que no ramal vamos a facer unha inversión boa, con un centro de recepción tamén de cruceiristas, onde poidan ver todo o patrimonio que temos ali, pois a nivel de pantallas, é dicir, onde ten unha zona de degustación, onde poden comprar produtos da zona, en definitiva, pois promocionar todo o que é a Ría de Arousa, todo o que é a comarca do Barbanza e do Salnés e, evidentemente, pois promocionar Vilagarcía. Dende o porto de Vilagarcía traballan as melloras do porto do ramal para que os cruceiros arriben xusto na vila, unha mellora que aumentará o reclamo e as escalas do porto vilagarcián. A visita destes 3 cruceiros non serán as únicas deste ano, xa que unha nova embarcación fará escala en Vilagarcía a finais de outubro.